Falamos de encaixe a estas horas e nestas datas que nos ven á cabeza, pois Camariñas, na Costa da Morte, xa quentan motores, Ima Morandeira. Que tal? Moi bo día, Loli. Pois sí, efectivamente, xa quentan motores, ademais nunha edición ben especial, porque nos últimos anos, pois, por mor da pandemia non puido ser presencial e non puido ser como debería ter sido, pero este ano xa se recupera e ademais cun rapaz que lles vamos presentar agora mesmo, que seguramente xa coñezan, pero que ímolo presentar hoxe aquí neste plató, un rapaz que pode ser perfectamente o máis guapo do mundo, por dentro e por fora. O sea, por fora, por suposto, pero por dentro tamén, que eso tamén é moi importante. Damián Álvarez, que tal? Moi bons días. Moi bons días, moi ben, moi contento de estar aquí con vos, con moitas ganas de que chegue Semana Santa para poder facer o noso encaixe. Que menudo reto, o encargado de organizar os desfiles deste ano. Sí, bueno, o sea, fue un modelo durante varios anos e creo que era un paso, o momento de dar o paso a organizar e, bueno, darme esta oportunidade. Estou moi contento, con moitas ganas de poder facelo e traer modelos internacionales, facer desfilar modelos galegos tamén, que últimamente non estaban vindo modelos galegos e bueno, con moitas ganas. E non desfilas ti este ano, Damián? Ti este ano só organizas? Só organizo. Bueno, pero poderán te ver por ali seguramente, non? Seguramente, vou estar ali todos os días e vou pasar dun lado ao outro e... Claro, ademais ti és unha figura moi importante porque ti fuches o primeiro home, non, que apareceu nun spot, digamos, da mostra do encaixe de Camariñas. Sí, foi unha primeira figura masculina que apareceu no cartel, no spot. Bueno, fixen a 30 edición, ahora estamos ca 31. Durou varios anos porque era para 2020, ao final ca pandemia non pudemos facelo, fixemos unha virtual en Semana Santa 2021 e ao final presencial en outubro. En outubro de 2021. E agora volve a normalidade, por fin. Claro, Damián, cando alguén colle un reto como este caso, sempre quere deixar a súa pegada, non? Que nos podes adiantar? Bueno, que quero innovar un pouquiño, traer estos modelos internacionales que den máis caché e bueno, vai haber moitos cambios, pouco a pouco se van a levar a cabo, non vai ser moi de golpe, pero innovando e acercar un pouco máis á moda que estou acostumbrado. Claro, moitos diseñadores que non pudemos ver nos últimos anos volven outra vez á mostra do encaixe. A quen podemos atopar este ano presentando os seus modelos? Pois estás a José Mateos, está de Bota e Lomba, e Modesto Lomba, que esas son os dous grandes. Son os primeiros que se anunciaron, pero hai moitos máis. Claro, porque estamos dando casi unha exclusiva, Loli, porque Damián, claro, o programa oficial aínda da mostra, da 31ª mostra do encaixe de Camariñas, aínda non se coñece, entón Damián está nos dando xa os avances, os adiantos, non? Cousas que aínda pouca xente sabe aínda. Sí, pouco a pouco vai ir saindo, seguramente salga pronto, se está traballando en eso, e bueno, eu creo que esta semana ou para que ven, temos o programa oficial sacado, pero vai haber moitas novedades. Que lle aporta o encaixe á moda? Contanos ti como modelo neste desfile que estás preparando. Pois o encaixe de Camariñas, perdón, que hai que puntualizar. Os de Camariñas en falan serio, non? O de Camariñas. O encaixe de Camariñas é unha tradición que non debería perderse, é unha tradición que temos de moitos anos e pode dar moita elegancia e con moitos apliques na moda. Con estes desfiles, axuda a xente a ver como os grandes diseñadores ou novos diseñadores o aplican nos seus diseños, e poden aprender e podese seguir usando e pode haber palilleiras por moitos máis anos que tamén están en escolas e iso vai axudando a que a tradición se manteña. E como influíron estes 2 anos, Damián, no que a mostra tivo que ser online, non? O virtual, non podíamos ter esa mostra en persoa. Claro, este ano tamén imos ter ese salto, non? Que tamén é importante, non? Agora vai poder haber público que van poder estar de preto e vendo eses modelos moito máis de preto. Sí, vai haber moitas menos limitacións, vexo que a xente ten moitísimas ganas, está moi entusiasmada de que chegue Semana Santa para o encaixe, os Camariñas, os de fora de Camariñas tamén, que é un evento único no mundo, e que moita xente de todo o mundo ven a ver, porque tamén hai encaixeiras de Polonia, de outros países que queren vir a expoñer e a ver o que se fai. Claro, porque ti como modelo internacional, hai que decilo, non que lle aporta o encaixe? Ti eres dos que di que o encaixe ten aínda moito percorrido internacional, o encaixe de Camariñas. Sí, o encaixe de Camariñas, digamos, como pode ser a capital, pero se fai en diferentes lugares. É que haya uns desfiles, que haya uns días para ver toda esta artesanía, un montón de palilleiras, que é o máis bonito cando entras, ves todas as palilleiras palillando e escuitas esos ruidos que é tan característico, motiva a que se siga con esta tradición.
Damián, pois foi un placer, a verdade, que estiveses con nós hoxe aquí na revista, que nos pudeses adiantar estas cousiñas, como decía Ima, é todo en exclusiva. O programa coñecerémolo nos vindeiros días. Grazas, Damián, e moita sorte. Moitas gracias. Ima, moitas grazas. Eu desfilar non vou ir, pero a velo, pois probablemente sí, busca modelos galegas, Ima, nunca digas seguro que que cos non. consellos de Damián algo se podría facer, pero non me Eres chamou... completamente válida. Alta, delgada. Acaba de decirche que sí. Deixo vos agora, vemos a publicidade, que os pormenores os arregledes en privado. Publicidade, continuamos.